a miña vida xulguei os camiños que escolleran os meus pais. Había moita expectación por ver o debut da cineasta celta outeiriño no Cineclube Padre Feijóo. Tanto é así que houbo moitas persoas que, ao final, quedaron sen entrada. Filmei Paxaros voando chegaba a Ourense despois de ter emocionado o público da Coruña, Santiago, Vigo, Ferrol e Lugo, e despois tamén de ter sido elexida finalista na categoría Mellor Documental nos premios Mestre Mateo. Aquí tocábanos máis de cerca. Filmei Paxaros voando é un delicado traballo no que a cineasta reflexiona sobre o desarraigo, os coidados e a súa historia familiar. Celtia Outeiriño, que vive desde hai anos en Barcelona, regresou a Galicia para filmar este proxecto, unha longametraxe documental que toma como punto de partida recuperar a memoria do seu tío, o ourensán Antonio Outeiriño, todo un referente na artesanía textil. Es sencilla y tiene que ser auténtica. Si decimos, si grabamos, enseñamos. Nese camiño atópase coa súa nai Socorro, unha muller moi diferente a ela que mostra a súa faceta máis artística a través da música. O deterioro da súa saúde abre un novo camiño de amor e coidados entre elas. Onte houbo moitas bágoas e moitos aplausos para un traballo cheo de sensibilidade.